É lamentable a falta de coordinación das, das eh, administracións públicas, no? e sobre todo é lamentable o amplísimo e o anchísimo que teñen a boca para decir o que van a facer e o pechadísimo que teñen para facelo de verdade. Isto no? eh, estamos falando quizás dunha das obras máis insultantes que pode necesitar o, o ensino público compostelán, porque ao final estamos falando de algo tan simple, tan sincero, como de nenos que se están mollando todos os días da súa estadía escolar para poder ir a comer. E nenos de 3, 4 e 5 anos, ademais. Entón, que as administracións públicas, dame exactamente igual caldelas, se xa incapaces de dar unha resposta en anos, revela ata que punto son inútiles as actuais autoridades educativas, tanto nun lado como no outro porque eh, non é unha situación de máis ou menos. Isto non é, pois pues, temos un aula de 20 onde hai que meter 25 están un pouco apretados. Non, isto son nenos que están ao aire libre en inverno para poder ir comer, que se, que probablemente en moitas ocasións coman mollados e que están incómodos, e eh, mesmo suxeitos a posibilidad de ter un accidente como se houbo defeito en alguna ocasión. Non? Entón, eh, a valoración que facemos non pode ser peor non pode ser peor porque non é unha obra costosísima, non estamos falando das pontes do AVE, non estamos falando de túneles impresionantes, non estamos falando de inaugurar nada, é unha simple pasarela cuberta entre dous edificios que distan entre sí 10 pois, metros ou 12 metros. O que queremos é que ou ven a convocatoria en anos posteriores ou ven ahora mismo que se abra unha vía de axuda a esas familias, unha vía específica para aquelas familias que, pois, que viñeron en peor fortuna, que se dicía antes, non? porque creemos que eh, non pode ser que ti vayas ter dereito á bolsa o ano que ven e os saibas e que agora que cando realmente estás tendo problema non teñas dereito non? Entón, esa é un pouco a idea sumado a isto xa dicimos que o, realmente a política de bolsas debería desaparecer porque o que debería eh, intentarse é, cobrarlle cobrar xa xente polo que realmente gane en ese momento non? xa o sea, ir a unha política de prezos diferentes en función das, da necesidade económica. Que nos queremos é o modelo que ten AMES, cociñas no propio, no propio Concello e, e un servizo directo aos, aos rapaces, as rapazas, para que coman o que se acaba de facer, non o que veña feito de centos de kilómetros de distancia envasado ou, ou mal quentado, non? nunhas potas enormes. Por lo tanto, non, non o damos en absoluto por perdido. O que se damos por perdido é a loita do día a día porque este contrato está en marcha. Entón, o que nos queremos é que o próximo Concello que entre, que, que, que ensese, que se plantee un cambio no, no modelo dos, dos comedores escolares. Nos comedores nos pensamos que hai algo que é como moi desesperante. ¿no? O, sea, o sea, ata hora, durante moitos anos, se cubriu a necesidade de práctica de ter comedores e de facilitar a conciliación. E non damos avanzado en Compostela, na, na consecución de un, de un modelo que faga iso, pero que faga ben. ¿no? O sea, en un primeiro momento, vale, estamos de acordo que había que montar os comedores como fose. Moitos deles os montamos as ampas e logo os asumiu o Concello. Pero agora mesmo xa non é tempo de seguir coa mesma idea. Sir Soleil vuelve a Coruña y os invita a sumergiros en un mundo de fantasía que os maravillará. Ovo de Sir de Soleil, patrocinador oficial Skoda, estará en el Coliseum del 21 al 30 de diciembre. Entradas a la venta en Live Nation, Ticketmaster y puntos de venta habituales. emociónate con ovo de Sirdi de Soleil.